Cantas veces escoitamos que era demasiado para nós. Que non podíamos competir con equipos de grandes cidades. Que non tiñamos historia. Que éramos inexpertos. Que caeríamos antes ou despois. O que ninguén dixo é que todos e todas formamos unha única marea de cor laranxa que nos dá alento e forza para escalar os cumios máis altos. Así que, cando alguén di que é demasiado para nós, xogamos máis, berramos máis, loitamos máis, por ninguna razón en especial, só porque cremos en nós mesmos.